mundo enteiro celebra o nacemento de Xesús no Nadal. Non obstante, a data de nacemento de Xesús non aparece na Biblia. Simplemente di que os pastores, que estaban vigilando os seus rabaños nos campos, loaron a Xesús. Non é posible vixiar os rabaños nos campos no frío inverno. Naceu Xesús realmente o 25 de decembro. Os primeiros cristiáns non celebraban o aniversario de Xesús. Entón, de onde se orixinou o Nadal? 25 de decembro, Nadal. O 25 de decembro non é o aniversario de Xesús, senón o do Deus Sol. O Nadal orixinouse nunha festividade pagá para o Sol invicto. Que? O Nadal orixinouse nunha festividade pagá. Na antiga Roma, había unha festividade chamada Saturnalia que se celebraba do 17 ao 24 de decembro. Durante esta festividade, a xente entregábase á alegría independentemente da súa riqueza ou posición social. Non, como pode ser isto? O Nadal, o 25 de decembro, non é o aniversario de Xesús. O 25 de decembro, a partir do cal os días comezan a alongarse, considerábase o aniversario do deus Mitra. Co pretexto de romper a fe Mitra, a Igrexa Católica Romana desfrutou da festividade cambiando o aniversario do deus Sol polo aniversario de Xesús. A árbore de Nadal orixinouse no ritual pagando culto ás árbores. A imaxe de Papá Noel con barba branca e traxe vermello foi creada en 1931 para un anuncio de Coca-Cola. As igrexas saben moi ben que o Nadal non é o aniversario de Xesús. Non obstante, seguen mentindo dicindo que o Nadal é o aniversario de Xesús. Os cristiáns descoñecen totalmente este feito. Foi despois do ano 354 despois de Cristo que se celebrou o Nadal o 25 de decembro. Despois do ano 354 despois de Cristo, os discípulos e apóstolos de Xesús nunca celebraron o Nadal. O Nadal non foi establecido por Deus nin se baseou na Biblia. Cambiaron o aniversario do Deus Sol polo aniversario de Xesús. Isto dá medo. A Biblia di que se a xente segue as regras feitas polo home, adora a Deus en van. Está escrito na Biblia tantas veces como os israelitas foron destruídos seguindo costumes pagáns. No deserto do Sinai, pensaron que estaban adorando ao Señor Deus mentres adoraban un ídolo. Xeroboam, rei do norte de Israel, celebrou unha festa nun mes que el mesmo escolleu, afirmando adorar a Deus. Non obstante, aqueles que cometeran idolatría foron todos destruídos. Do mesmo xeito, mesmo se afirman adorar a Xesús no Nadal, non é máis que idolatría. O fin da idolatría é a destrución.